de zancos. Estuda en DAX, gramática, latín, cálculo. A su ambición es llegar a ser alguien importante. O seu pai vende os sois para que poida estudar e estuda moito. Seguí o camiño sacerdocio. Vive nas cidades de Toulouse, Marsella, Roma, París. Chega a ser capelán da reina Margot. Foi párroco en Clichy en Châtillon, onde descubre os pobres. Naquela época había moita pobreza en Francia. Abandonaba os nenos recén nacidos nas rúas. Era unha verdadeira mágoa. Vicente de Paúl, que quería moitos nenos e os pobres, recollíaos e atendíaos. Nesta época organiza e funda as confrarías da caridade en 1617. Máis tarde, como isto non era dabondo, reuniu a un grupo de xoves coa fin de axudar aos pobres e coa axuda de Luisa de Marillac fundou en 1633 as Fillas da Caridade. Tamén se decatou de que os campesiños de entón non escoitaban falar de Deus. Con tal motivo, no ano 1625 fundou a congregación na misión dos Pais Paúis que chamamos. Os pobres chegaron a ser o seu peso e a súa dor. Morre en 1660.